Os barcos fundidos é unha burbulla no tempo. Digamos que é unha historia que se quedou aí guardada e que se pode visitar. Nesta, ademais desa historia, aumenta o que é a gran biodiversidade que habita nese pecio. É dicir, non só é un pecio, unha burbuxa histórica, sino que é un biotopo marino. Nacín nun pobo que está ao nivel do mar, polo tanto, os primeiros pasos, os primeiros xogos foron en playa. Nos pinitos que fixemos todos, metendo a cabeza debaixo da auga. Despois, profesionalmente, comenzo cando teño que facer a mila obligada que había no meu tempo, donde estuve en de buceador de combate. E posteriormente xa a relación co mergullo xa non decaeu. Se chaman buceadores de combate porque se dedican a minado, desminado, facer cabezas de puente para desembarcos, traballos non moi halagüeños na vida humana. Unha cousa é o buceo deportivo e outra cousa é o buceo comercial ou de traballo. O de traballo non é o buceo tan bonito que vemos no buceo deportivo, sino que é simplemente traballar nunhas condicións bastante penosas, porque é nun medio que non é o teu, baixo condicións moitas veces de non visibilidade, de frío, certas circunstancias. O buceo deportivo é totalmente ao contrario, é usar equipos para estar debaixo da agua, pero para disfrutar do fondo mariño. A primeira noticia me acordo perfectamente, tiña 15 anos, e se había comentado que un barco mercante se había fundido na ría de Arousa. Non sabía nin que barco era, nin como era, evidentemente, o coñecín xa despois, pois foi no ano 77 cando se fundeu, eu bucei nel no 88, 11 anos despois de haberse fundido. O Aries é un deses naufraxios significativos do ano 1977. Cando pensamos nos naufraxios como algo remoto, pois no século XXI levamos a 30 naufraxios. O Aries neste caso era un mercante que traía pó de mármol, que era un produto para facer os terrazos na construción, non? Viña desde Almería, desde o porto da Garrufa, en demanda da Pobra do Caramiñá. Ao entrar na ría de Arousa, tocan uns baixos moi peligrosos, nas lobeiras, na zona de Ribeira, e afúndese. Que era un día dun temporal de sur impresionante, nin a flota de pesca de Ribeira había salido a pescar, que había quedado sin timón, parece ser a entrada da ría o barco, e intentando evitar foi demorando, hasta chocar contra as lobeiras de fora. A partir de aí me supoño que abriría unha vía de agua no plan, e o que tardou en fundirse. O problema do Aries é que levaba 4 días sin radar, e tivo unha avería no timón. E, polo tanto, ainda que se falaba de que pudera ser afundido por algo que non tivera que ver con efectos naturais ou mecánicos, aquí neste caso creo que sobre todo esa falta de radar, a pérdida do timón, tocar ese baixo que non estaba ben refresado, é unha causa que justifican bastante ben a crónica dese incidente, non? Era o 7 de diciembre do 77. Andaba un temporal moi fuerte do sur. Tiña 24 anos. Salíamos da casa para ir para o mar, como a todos os días, ás 5 ou 6 da mañán.
Pero cando viñemos andando da casa, aí onde a fábrica de cerqueiras, meu pai veu unha benjala, aí contra a rúa. Entonces, miramos e non vimos, fomos andando, e ao chegarnos ao muelle aquí de Ribeira, había un señor que chamaban Aurelio, que é de aí Frións, e tamén a veu el. Entón, puxémonos a mirar. Efectivamente, vimos os tres a benjala. E meu pai xa non esperou máis. Dixo, vai que salir, que aí hai xente pasando moi mal. Pero claro, impuñíase un pouco, a marejada que había, estaba toda a flota amarrada no puerto. E entón había medo a todo, porque que nos ocorría a nós? Salimos bastante nerviosos, meu pai non, que meu pai era un veterano, pero nós íamos bastante nerviosos. E salimos e despois vimos outra benjala moi fluxiña, casi así a dirección da Arousa. E xa non vimos máis, fomos co reflector encendido, hasta chegar á cerca do Sinal do Maño, que vimos uns destellos duns mecheros. Encontrámonos 7 ou 8 homes moi asustados, xa te podes imaginar. Acababan de ir o barco ao fondo pola ría de Rúa, investiron no cerro que lle chaman de Rúa pola ría. Ao sentiren o topetazo, xa dixeron que o barco, ao golpe que recibiron, que iba rápido ao fondo, veña a preparar balsa, a preparar todo. Entraron uns nervios que eu na miña vida vin a xente tan nerviosa. Bueno, había que contarse na situación deles, pero eu nunca vin homes que se agarraran a nós. Casi ni tiñas que quitar as mans para agarrar o outro, cos nervios que tiñan. Agarramos a balsa rapidamente, e acórdome ben que a unha distancia un pouquiño separada, estaba a balsa agarrada co bichero, e o primeiro que saltou a bordo foi un can. Pero unha distancia que eu asustime. E despois non sei seguro se eran 7 ou 8 homens os que había a bordo. Dunha vez que embarcaron a bordo, eses homens non arrancaban a falar, moi pouco. Empezaron a falar en terra, pero unha vez que chegamos a terra, quen se quedou con eles toda a mañán, que meu pai mandounos para a casa para desayunar, a meu irmán, e quedou meu pai toda a mañán con eles. Cando me vexo así calquer cousa, sempre me recorda, non che sale da cabeza. Quedache emitido porque sabes que salvastes a uns homes, sabes que te arriesgastes, quedache. Pero máis ben toda a decisión foi do noso vello, que eu máis meu irmán que tuvermos que tomar esa decisión, que igual o pensábamos moito. Non entendes? Pero o vello non, dixo que non pensou nada, o vello dixo, hai que salir. Eu viña un pouco de facer, como a todos en aquela época, cando empezaron a vir aletas e cousas así, eran pesca submarina. Pero eu chegou un momento que dixen que eu quería máis tempo do que podía estar aguantando o corpo debaixo da auga. Eu quería máis tempo para mirar as cousas. Mirar, ver, ollar todo o que tiña ao redor. De feito, os meus amigos dicíame, é que ti, incluso cando iba de pesca, dice, ti paraste nunha pedra a mirar unha cousiña así de pequena cando tes un sargo que vai por ali enorme polo lado e non vas por el. Pois sí. Como é un mundo completamente diferente, tes que empezar a aprendelo, tes que empezar a mirar, tes que empezar a ver que cousas hai, porque todo o que che parece resulta que non é. Xa desde os primeiros momentos que podemos mergullar con tempo para mirar as cousas, pois un día vixo unhas pedras no fondo que eran demasiado redondas, nunha greta, e cun coro un pouco raro. Fun a mirar nelas, e como xa tiña leído moitas cousas e tal e cual, dixen, hostias, estos son balas de cañón, antigo. E efectivamente eran. Tempo despois, fomos alá outra vez para facer un estudio das cousas e tal. Cando empezamos a mergullar, e aquí, nestas augas, os traxes non se habían inventado, os tubos de respirar eran anacos de tubería, que daquela non había plásticos, esa é outra, anacos de tubería, si podías topala de latón millor, pero se non, pois anacos de tubería de zinc ou do que fora, andando. E de boquilla nada, se lle puña unha tira de esparadrapo na boca e, ale, a morder en ela. Tampouco éramos uns lanzados a meternos a calquera cousa, pero íbamos explorando, vendo como, a ver, que podo facer con isto, que podo tal, que... Entonces, o feito é que sigo tendo curiosidade,
inda dos sitios que coñezo moito, pero como di un dito antigo, non podes baixar nunca dúas veces o mesmo río. E quito esas inmersións, incluso no mismo sitio, no mismo lugar que tal, nas mismas pedras que paisaches xa 80, 90 veces, sempre hai algo diferente. Eso de poder pararse en medio dunha parede e quedar quieto e mirando o que hai e non caer para baixo, nin ir para arriba, nin facer nada, eso só se pode facer aí. De feito, dixenlle fai moitos anos a un familiar que me dixo que xa era hora de que deixase esas actividades de alto risco. Dixenlle, bueno, xa me porá a biología os seus límites, porque eu non lles vou poñer antes. Si confiabas no equipo, o equipo funcionaba, entón é cando empezas a disfrutar. E unha das sensacións máis curiosas é a de voar, porque debaixo d'agua é o único lugar en que o ser humano voa. O barco de rúa, que chamábamos nós, porque está perto da illa de Rúa. Eu, cando fun a primeira vez, pois, ainda non estaba moi colonizado de cousas ao redor, de tal, porque eu viña tamén de mergullar en outros barcos na Costa Brava, mergullar en outros barcos afundados, había de todo. Algúns estaban moi novos, outros non tanto e tal, entón a mí hubiérame gustado que estuvera un pouco máis coberto. Anos despois o estuvo, o sea que non hai problema. Era un barco chamativo porque era un barco moderno, bastante grande, de ferro, claro, e levaba afundado moi pouco tempo. Entón, era bonito de ver. Eu, cada vez un resto, non penso tanto no resto, senón en que sitio estuvo, quenes foron os que, como eran as xentes que o manejaban, ou que o tiñan, ou que tal, se era unha cousa personal, se era unha cousa do equipamento do barco, se era... En fin, todo eso é moi interesante, pero bueno, eso son miñas motivacións en boa parte, o resto non. A primeira inmersión no Aries foi algo bonito, non sei como explicar esa sensación, non? Unha sensación cando vas entre ansiedade e temor ao que te vas a encontrar, hasta que realmente empezas a recorrelo e te encontras pois algo impresionante. Baixamos hasta a sala de máquinas, pero non estaba previsto levar moitas cousas e tal, entón dimos unha volta así tal, fixeime que había unha chea de indicadores que ainda estaban ben. Todavía se vía toda a pintura do casco, estaba totalmente intacto, por lo tanto foi unha experiencia impresionante. Pero despois, cando fun xa un par de anos despois, por exemplo, todo o pasillo de camarotes e tal, todo o pasillo tiña recubertos cunhas placas de formica ou similar, con un reforzo de madeira por dentro. A madeira xa pode de cera, estaban todas caídas polo medio, o teito igual, os cables de alimentación todos caídos polos pasillos, entón xa tiña outro aspecto. Non sei como estará hoxe. As Rías Baixas son rías moi ricas biolóxicamente falando, pero a Ría de Arousa é espectacular, non é nada parecida. Primeiro polo tamaño e segundo pola orientación, porque eses ventos son xustos de fondo a salida da ría, é dicir, obligan a caixa afloramento. Eu creo que o podríamos comparar con as costas de Perú, donde gracias ao afloramento do niño e da niña, que tanto nos sona moitas veces e que influya no clima a nivel mundial, pois se dá unhas circunstancias moi parecidas. As augas da Ría de Arousa son das máis ricas, biolóxicamente falando, a nivel mundial. Por lo tanto, son aguas con moitísima fitoplancton e zooplancton, o que é perxudical para a visión, dado que son aguas oscuras, verdosas, pero que é beneficioso para os animais que viven en elas, porque ao fin e ao cabo son comida. Podemos decir que o Ares ten unha segunda vida, porque se sirve de refugio a numerosa fauna e flora marítima, é un gran biotopo e tamén é un des especios significativos para poder ver, para poder estudiar, para poder sacar fotos. A vida no mar haina en calquera cousa.
Cando falan de facer arrecifes artificiais, eu digo sempre, bueno, sí, pero mirad onde os poñendes. Porque como digo en Tarea, se o mar non a puxo, o mar non a quere. Se querendes facer un arrecife artificial nun sitio que hai algunha outra pedra natural e non ten gran cousa de vida, xa lle poden despoñer 50.000 bloques de hormigón que non haberá gran cousa de vida. Ahora, donde hai donde miras unha pedra e está que non miras a pedra, sabes que a pedra está debaixo, porque está chea de cousas, aí podes poñer moitas cousas, porque sí que vai haber vida, vanse colonizar enseguida. Dentro do que as inmersións, chegou un momento que estábamos vendo cousas que se nos escapaba un pouquiño o que se coñecía, o que conocíamos. Ademais que tiñamos un interés por coñecer e dar a coñecer o que estábamos vindo nas inmersións. Entonces o que fixemos foi, entre un grupo de aí, se fixo o xermen do que é o actual Grupo de Estudos do Medio Mariño, que a súa función, basicamente, é estudiar, coñecer e dar a coñecer a fauna marina, porque creemos que debemos coidalo. Por desgracia, o ser humano non coida as cousas hasta cando xa non hai, as perde, xa non hai remedio. Entonces creemos que para coidala, mentras non as perdamos, témolas que coñecer, porque se as coñecemos, as queremos, e se as queremos, as coidamos. O Grupo de Estudos do Medio Mariño leva identificados hasta ahora 4 especies diferentes de policládidos, planarias ou gusanos planos, un nudibranquio e un molusco. E actualmente estamos traballando na descripción de 2 novos nudibranquios. Son especies que nadie coñecía anteriormente ou nadie había chamado a atención, que son especies novas, que estaban por describir. Por lo tanto, unha vez que se describan, se descubren aquí. Por exemplo, o gasterópodo, que teña suerte de que leve o meu nombre, que mo dedicou o compañero que o describeu, Simia jacintoi. Se colleu aquí un exemplar na ría e pois encontraron outros exemplares no Golfo de Cádiz. Se chama Simia jacintoi. Eu era moi pequeno, a miña avoa me levaba á praia de Fedorento a ver se encontrábamos margaritas. Margaritas é unha conchiña pequena, redondiña, blanca e tal, moi bonita. Esa lembranza quedoume cando salín dali, vin todo aquilo e dixe, bueno, pois vamos a coller unhas poucas. Emilio Rolán é un crack, falándose. É alguén ao que todos os galegos temos que terlle admiración, e sobre todo os que nos gusta a vida tanto mariña como de terra. Un periódico dos que recibíamos os médicos, venía un médico de Algeciras ou por ali, que pedía conchas de Galicia. Dicía, son coleccionista, teño moito material do Mediterráneo, quería cambiar con conchas de Galicia. Dice, non vou cambiar porque eu non colecciono, non? Pero collín, fixenlle un paquete con conchas de por aquí e mandei. O home contestoume agradecido, que maravilla, estaba deseando ter estas conchas que aquí non hai, e mandoume unhas de alá. Co cual, collín, puxen unha caixiña de vidrio e dije, a colección. Empecé a poñer as conchas con o nome de onde provenían. Eso é o comenzo. É un malacólogo galego que vive en Vigo. O malacólogo é aquela persona que estudia os animales con concha. Creo que donou a gran maior parte da súa colección ao Museo de Ciencias Naturales de Santiago de Compostela. Se o ides a visitar, veredes que aquelo é realmente unha catedral da malacoloxía. Cando unha colección é pequena, podes dicir, teño 300 conchas, pero cando unha colección é moi grande non podes contar, porque, en primeiro lugar, é unha pérdida de tempo estar contando, e ademais que o seguinte día de haber contado, viñeronche 2 paquetes e xa incrementou outra vez, non? Cantas poden ser? Eu que sei, 3 millóns, 4 millóns, 5 millóns, pode ser calquer cousa. Ao principio, un é coleccionista. O coleccionista poñe as conchas e con poñerlle o nome xa considera que fixo o que tiña que facer. Pero despois, un día, en Cabo Verde, pois apareceron unhas cousas que eu non sabía que era. Busquei nos libros, non había. Entón,
Dixo, a ver se son cousas que non son coñecidas, e o que hai que facer é darllas a conocer. E así foi. Empecé a traballar con elas, busquei en toda a literatura que puden, nos museos e tal, e ao final, pois, fixen un traballo describindo aquelas cunchas. Que se fai cando descubres que unha especie é diferente e nova, non? Bueno, pois, primeiro, coller un loteciño de esas especies, a ser posible varias, non? Despois hai que escoller unha, que é o que se chama holotipo. Este holotipo é o modelo da especie e vai ser depositado preferentemente nun museo, porque así está a disposición de calqueira que queira vela, e isto é moi importante, claro, se un científico quere saber como é unha especie e ten outra parecida, pois pode ir ao museo e poñela xuntas e ver se é a mesma ou non. Hai que describila, explicar como é, tamaño, e finalmente hai que darlle un nome, que debe ser latín ou seguindo as reglas do latín, non? A primeira especie que describín, dediquei a miña muller. Eso é o mellor que se pode facer para ter paz na casa. Entón era Conus Josephinae. Josephina era latín, Josefa. Despois, cando faz un traballo, casi sempre recibes axuda e o lóxico é que a esas persoas reciban como agradecimento o nome dunha especie. É difícil encontrar cousas novas en sitios vellos, porque aquí levan recollendo cousas toda a vida. Por lo tanto, hai moitas oportunidades de que alguén teña recollido aquilo. Pero unha vez en un rastrexo apareceunos un caracoliño pequeno que non tiñamos idea do que era. Empezamos a estudialo, fixémoslle fotos e tal, e ao final chegamos á conclusión de que era novo, así que describímolo e chamámoslle Onova vigoensis. E despois, máis tarde, sorprendímonos porque ese mismo caracol estaba tamén en Canarias, pero ali ninguén o había descuberto. Por lo tanto, o nome que queda é Onova vigoensis, pero probablemente sexa unha especie que era oriundo de Canarias e algún barco traíndo area ou algunhas, ao mellor, agua ou tal, deitou aquí na ría e algúns quedaron vivos por ali e seguiron crecendo. Entón, pois, compartimos con Canarias un caracolín. Os primeiros 10 anos que fixen colección e descripcións e traballos, me parece que publiquei 52 nomes novos. 52. Só este ano, vou ter 278. Actualmente está reconocido por todo especialista en malacoloxía e que sobrepasa as 1000 especies de gasterópodos descritos a nivel mundial. É algo espectacular. Neste momento, o que teño contabilizado son 1446. O Aries viña navegando, entrando na ría, porque levaba dirección Pobra do Caramiñal. Entonces o barco, a merced do temporal, embisteu contra unhas pedras que aquí non se ven, que quedan velando ca marea baixa, que lle chaman as lobeiras chicas. E foi demorando, hasta hundirse por terra das lobeiras grandes, que son aquelas pedras que se ven ao fondo, que iremos hasta eles. As lobeiras son unhas rocas que salen dun fondo de 20 metros, 21 metros de area, con cascallo, trozos de conchas de moluscos. Preparado, abaixo. No Aries levamos mergullando desde o ano 1988. Temos que ter cuidado cos dous peligros que comentábamos. Un de origen físico, é un trozo de ferro oxidado con zonas cortantes e punzantes, e o origen biolóxico dos animaliños que o revisten, que teñen nidocitos, que son células urticantes. E que poden ocasionar pequenas queimaduras, entre comillas, aos mergulladores se non teñen cuidado con ele.
non ten ningún tipo de peligro sempre que se planifique perfectamente a inmersión e se conozan os riesgos nos que nos vamos a encontrar. Por lo tanto, é unha inmersión bonita, amena e sencilla. Nese precio podo ter máis de 500 inmersión. Por lo tanto, casi podría cerrar os ollos e visitarlo. Baixamos polo cabo, o rizón estaba diante do puente dentro da bodega. Fomos polo cabo hasta a altura do barco, daí nos desplazamos e caemos ao seu costado de estribor, que os recorremos vendo as colonias de zanorias de mar que hai por toda a area. Teñen uns pólipos como peliños, que son algo impresionante. É moi difícil de explicar o que é un animal marino se non teña unha relación con terra. Ben zanoria de mar porque o nombre científico era Berettilum cinomorium. Cinomorium é zanoria. Entonces decidimos poñerlle de nome común para que a xente se acordara zanoria de mar, que bautizámonos aquí con ese nome común e hoxe en día está totalmente extendido, porque é máis fácil acordarse de zanoria de mar que de Berettilum cinomorium. Tuvo tanto éxito o nome, se estendeu de tal maneira que incluso no Mediterráneo actualmente lle chaman zanorias de mar. Estamos falando que eso se puxo aquí no ano 88 aproximadamente. Estábamos vendo as zanorias de mar e xa ni nos deu tempo a acabar porque de repente vimos un pequeno tiburón a pinta roxa. Vimos unhas sepias que estaban ali no fondo. Vimos os ofiuras que nos tapizaban. Despois continuamos polo costado do barco, comprobamos que estaba revestido totalmente de anémonas, de misilóns, que había erizos enormes de color violeta. Ten bastante corrosión nas chapas, algunhas que non sabemos a que debido desapareceu parte do Aries, como a parte de arriba do puente que está totalmente rota. Tal como está, nas condicións que están, ten un perigo que teñen todos os barcos fundidos que son de ferro, que é un peligro físico. Se o ferro no mar pois se oxida, se vai desgastando, polo tanto as chapas quedan zonas cortantes e zonas punzantes. Se non temos cuidado podemos facer feridas co agravante que é de algo que está oxidado. Na proa ascendemos, é unha subida que desde os 21 chega aos 13 metros, miramos o que era o maquinillo de elevación das anclas. Que pasa? Que está totalmente recuberto de animales. Ali vimos as nécoras que había por todos os lados. Baixamos á bodega. O barco só ten unha bodega, que é unha bodega corrida, que vai desde o castillo de proa hasta o que é o frente do puente do barco. Realmente é un hueco no barco. Abaixo hai restos do que transportaba, que era desfeito de mármol. Na bodega vimos as vieiras, comprobamos como para defenderse dos seus depredadores, que a estrela de mar escapan abrindo e cerrando as valvas e expulsando de forma violenta a agua para poderse desplazar. E despois accedimos á parte habitable no seu momento do barco, que eran os camarotes, o que era a zona de comedor, cuartos de baño, e visitamos toda esa zona por dentro. Visitamos o que eran os callejóns dos costados da zona habitable. Visitamos toda a zona de popa, as escaleiras de subir ao puente, e máis a zona do puente que está totalmente ruída e caída. No suelo da zona habitable, xunto ao cuarto de aseo, se ve unha zona de baldosín todavía orixinal do barco, do piso. Porque alguén o limpou, especificamente para mirar como era ese baldosín,
ou ben porque alguén pasou previamente con unhas aletas a aletear ali, pois levantou o sedimento e quedou libre de sedimento e se ve perfectamente. Estamos vendo restos da zona do que era o comedor e o que era a cociña. Todo denota vida porque un barco é vida. Dentro do barco había badeixos, había enormes bancos de fanecas, había maragotas, e despois había animales máis pequeniños que non chaman tanta atención como serránidos, este tipo de animales. Serránidos son peixes pequenos, serráns, que lle chamamos nós, que son pequenos e hai varias especies. Pois había tamén gobios, lorchos, que lle chamamos, e nécora por todos os lados. Despois desa zona habitable, fomos visitar a uns pulpos conocido polo alias de Manolo, que vive como un campeón, se alimenta como outro campeón, porque eu creo que sacaba comida das vieiras de Toarría, ali tiña os restos. Cando falamos dos celtas e dos seus cascallos nos castros, me acordo do pulpo. Ese ten unha boa zona de restos de comida ali rodeando. Donde habita un pulpo se chaman cadeiros, ou se conoce con ese nome, lle dan os mariñeiros. Entonces, reúne as condicións ideales para que un pulpo habite. Unha vez que o pulpo que habitaba aí morreu por as condicións que sea, o cabeiro queda. Entonces, calquer cría que o ve é un resguardo. Entonces, o volve a habitar para volver a desarrollarse e crecer nel. E hai veces que se protexen, retraéndose sobre todo por a luz. Pensa que en casos de pouca visibilidade como esta, usamos luz artificial, entonces para eles é un impacto negativo. A luz non é algo natural. Entonces tenden a retraerse e a esconderse. Si non fora con luz, posiblemente asomarían a cabeza curiosos, intentando comprender que animal é ese que bota burbuxas e ten dúas aletas atrás. Volvemos a dar un recorrido sobre a bodega hasta que chegamos a 50 bar de presión. Momento de, desgraciadamente, retornar á superficie por os que nos gusta o buceo e dar por finalizada a inmersión. Ascendemos a 5 metros, onde fixemos unha parada de seguridade de 3 minutos para desaturar de nitróxeno no noso organismo e poder salir da auga con seguridade. Aos que nos gusta o mergullo, o tempo de buceo pasa máis rápido. Entonces, cando estás xa máis habituado, se habituou a vista a pouca luz que hai, xa empezaste a saber cousas, pois hai dúas cousas que nos obligan a vir para arriba. Unha, a cantidad de aire, e outra, o tempo de fondo. Neste caso, o tempo de fondo nos tiñamos todavía tempo de fondo, non tiñamos problema, pero o aire sí que o habíamos consumido. Necesito o mar non só por estar, porque é algo ao que me acostumbrín e o que non sería capaz de vivir sin él. É algo que levo innato. Cando me aburro, collo a miña cámara de fotos e me tiro a auga a pasar o rato. Un día, creo que foi en setiembre de 2015, nos chegamos para bucear ali e quedamos alucinados, porque se vía todo o barco completo. Era como meterse dentro dunha pecera e, non sei, como ver dentro dun ollo de peixe todo o barco, non? Unha sensación de casi de vértigo, porque era como se non houbera agua debaixo dos pés, estuvera ali o barco, fora da auga.